E tamén queremos, ademais, intentar poñer toda esta información a disposición dos nosos veciños. Para nós é importante que o Plan Xeral, ademais de ser esa ferramenta sexa útil, este disponible, sexa accesible e, sobre todo, aqueles que non teñan excesiva pericia ou experiencia en materia urbanística, que sexa visualmente fácil poder acceder a toda esa información. Por eso, tamén, lle quero agradecer o traballo feito por o equipo informático do Concello e a Estrada Digital na elaboración e a posta en marcha de un proxecto para poñer a disposición de todos os veciños a información máis relevante do Plan Xeral de Ordenación Municipal. Ese foi o motivo polo que a pasada semana se descolgou o antigo Plan Xeral, que non se correspondía co aprobado xa e co dado visto bo pola Consellería, e se puxo en marcha unha nova páxina que onte colgamos en internet e que hoxe xa está plenamente operativa a disposición de todos os veciños e que podedes ver nesta pequena presentación que vos luximos a facer. Na propia páxina astrada.com, na propia páxina web do Concello da Estrada, na páxina principal, ao marxen izquierdo, temos un banner onde nos indica Plan Xeral de Ordenación Municipal da Estrada. Picando en ese banner automáticamente xa accede a primeira páxina de contidos básicos, dos contidos máis importantes relativos ao Plan Xeral. Vemos as memorias, os sistemas xerais e a estrutura orgánica do territorio, o casco urbano específico, unha parte específica para o casco urbano, onde aparecen os planos, o plano xenérico do casco urbano da Estrada. Un aspecto importante que se incorporou foi o mapa interactivo. Detectábamos que posiblemente para o cidadán o acceso cos códigos de mapas iba a ser complicado, con este S204 iba a ser difícil que despois o cidadán volvese atrás e picase ou clicase no mapa correspondente. Se lle pideu e estuveron traballando o equipo de informáticos do Concello e da Estrada Digital para crear un mapa interactivo no que automáticamente picando en cada unha das cuadrículas identificada no casco urbano da Estrada podemos acceder directamente a calquera dos mapas da zona do casco urbano que nos interese localizar, e aí, en unha primeira mostra, veremos esa zona concreta onde aparecen clasificados a clasificación do solo en función das diferentes tipoloxías: solo urbano consolidado, solo urbano non consolidado, solos urbanizables, zonas verdes, distintas tipoloxías. Neste caso estamos vendo a zona de Figueroa da Riba, e a través desos accesos, de unha forma, eu creo que moi fácil e moi sencilla, podemos acceder a cada unha dos sectores dos planos que aparecen aí. Se vamos atrás, se vamos á páxina anterior, podemos ver que aos planos se pode acceder de dúas formas: con mapa interactivo, que a primeira opción, ou cos seguintes mapas de forma directa se sabemos cal é a zona que queremos localizar. Creo que é moito máis sencillo desde o mapa interactivo porque xa enlaza directamente con cada un destes mapas que está neste desplegable. Se seguimos na anterior páxina, podemos ver na páxina principal as infraestructuras do tema secundario, os núcleos rurais e parroquias. Aí aparece detallado todos os núcleos, todas as parroquias do Concello da Estrada, e en cada unha delas, clicando en a que nos interese, aparecerán os tres temas fundamentais, que son os planos, as fotos aéreas, que as delimitacións dos núcleos, igual que nos planos, pero con foto aérea, e eu creo que a nivel dos veciños sensiblemente máis fácil identificar, moitas veces cunha foto aérea recoñecen mellor o territorio que a foto aérea que co plano, por eso se incorporan os dous sistemas, foto aérea e plano. Os dous levan a mesma información, levan a delimitación do núcleo e as zonas todas sensibles, e despois está a ficha de cada núcleo na que, dunha forma xenérica, esa ficha nos explica, por exemplo, neste caso, en Gonxar, en Agar, nos explica cal é a superficie do núcleo histórico, cantas parcelas existen no núcleo, cantas están edificadas, cantas serían edificables, que porcentaxe de consolidación ten, cal é a superficie media de parcela, cal é a superficie mínima de parcela para poder edificar, e cal é a previsión de crecemento que ten ese núcleo no caso de, entre parcelas vacantes e parcelas segregables, o número de a previsión de crecemento de vivendas que podría ter cada un deles. Ese é o primeiro dato. Despois fai unha pequena análise das construccións, as que son tradicionais e as que son non tradicionais, e depois fai pequeno detalle de o tipo de construccións que existen, se existe algunha nave de uso agropecuario, terciario industrial, se existe a rede viaria, que tipo de vía, se é municipal, provincial ou autonómica ou nacional,
que tipo de material utilizado en cada vía e o estado da propia vía, que tamén nos servirá despois para facer o plan de obras e servicios, e, en definitiva, detalles da tipoloxía edificatoria e de outros aspectos que son relevantes a hora de poder posteriormente dar as licencias ou conceder as autorizacións pertinentes que soliciten os veciños. Ese, digamos que son os tres documentos fundamentais a nivel de análise no ámbito rural que lle poden interesar aos veciños: o plano, a foto e a ficha. Despois temos tamén o solo urbano non consolidado e o solo urbanizable. Digamos que son as pezas que van despois do solo urbano consolidado. Temos o mapa da zona de edificación consolidada e despois temos as grandes bolsas de suelo e aí, entrando en cada unha delas, temos, neste caso, os suelos urbanos non consolidados, os 10 ámbitos de suelo urbano non consolidado que temos no Plan Xeral da Estrada, e na anterior temos os ámbitos de suelo urbanizable non delimitado, que é as seguintes bolsas de suelo que temos tamén no ámbito ao redor do casco urbano. Son tamén bastante fácil, bastante accesible, e temos un plano, na páxina anterior, temos un plano que é o que nos marca a clasificación do solo, na seguinte pestaña, e este plano, que seguramente aquí non cargue porque é bastante pesado, é un plano que nos permite ver todo o que é o casco urbano de forma integral, todo o casco urbano, cas bolsas de suelo urbano consolidado, non consolidado. Aí temos o mapa urbano do Concello da Estrada, que estades acostumbrados a ver nas reunións que tiñamos nas comisións informativas, onde aparecía todo o que son as bolsas de solo e o solo urbano consolidado, non consolidado, urbanizable, delimitado e non delimitado, e a partir de aí podemos ir vendo en cada unha desas fichas de forma especial, particular, se podemos ver algunha ficha, por exemplo, no non consolidado, calquera delas, por exemplo, Avenida América, primeira, residencial, vemos a ficha dese suelo urbano non consolidado e aí nos dá toda a información pertenecente a ese suelo. Primeiro nos fai unha visualización da zona onde afectaría na primeira ficha, esa é a zona do ámbito, por exemplo, deste suelo urbano non consolidado. Neste caso, curiosamente, ou concretamente na zona de arriba, vedes na dereita que ese é o espacio que se crea no Plan Xeral para a adquisición dese terreo como sistema público para a creación do aparcamento no entorno da Plaza de Abastos, cunha rúa que se apertura hacia a Plaza Martínez Anido. Despois, esa é a primeira imaxe visual do plano. Seguimos na seguinte páxina, vemos a ficha onde aparece a superficie delimitada do ámbito, que son 13.925 metros cuadrados, os sistemas locais que ten que aportar ese ámbito, que son 444 metros cuadrados viario, que é ese vial que se abre novo de frente a Plaza Martínez Anido. Ten que levar un sistema xeral incluído de 3.040 metros cuadrados de equipamentos, que será unha parcela que quede para o Concello, que en este caso é a parcela de aparcamento do sistema xeral de aparcamento da Plaza de Abastos. A superficie computable para aproveitamento tipo son 13.481 metros cuadrados de solo, e na seguinte páxina veremos a superficie total edificable son 12.533 metros cuadrados, polo tanto ten un índice de edificabilidade de 0,9 metros cuadrados. Eso quere dicir que a edificabilidade deste ámbito é 0,9 metros por cada metro cuadrado de superficie. Temos unha edificabilidade total de 12.533 metros. Permitiríase o uso residencial en ordenanza 2, isto quere dicir, ordenanza 2 é vivenda edificación aberta, non pode ser en bloque pechado, senón que ten que ser bloques de edificación únicos rodeados de zona verde, unha altura máxima de 5 alturas, e en uso terciario, que pode ser uso comercial, en algún caso industrial, tamén a ordenanza 5 e unha altura máxima de 5 alturas. Os usos aí vemos, o residencial pode ser como máximo o 85% da edificabilidade e como mínimo o 51%, e o uso terciario pode ser como máximo o 49% e como mínimo o 15%. Por lo tanto, en esta zona, en este ámbito, imaginadvos, teríamos que ir como máximo a un 85% de vivendas e como mínimo a un 15% de uso terciario, que aí basicamente é un uso directamente comercial. E despois aparecen as reservas para sistemas locais. Ten que haber unha zona verde e un espacio libre, teñen que aportar 2.260 metros cuadrados. Está previsto no primeiro cuatrienio por un sistema de cooperación, que é un dos sistemas de actuacións que existen que regula a lei. Primeiro cuatrienio, o sea, nos primeiros 4 anos habría que desarrollalo. Se crearían 63 novas plazas de aparcamento público ao marxen desos 3.000 metros cuadrados que vamos a crear de aparcamento, que se considera un sistema, non é un sistema local. Estas son as plazas de aparcamento que se crean para o propio ámbito,
pero os 3.000 metros cuadrados de aparcamento se considera un sistema xeral e, por tanto, van a parte e se incrementan a esas 63 plazas de aparcamento. E, pois, teñen que aportar o valor asignado para este sistema xeral ten que aportar para o sistema xeral P12, que é o parking que vai en esta zona, 60.800 euros. Isto é o que ten que aportar o desarrollo ao Concello para poder desarrollar ese sistema xeral, e ten que aportar tamén 26.792 euros para outro sistema que é o IBA01, que non sei cal é, pero seguramente que é un dos sistemas xerais vinculados. Sabedes que os propios desarrollos teñen que dar cobertura aos sistemas locales, que son os estándares que teñen que cumplir na súa zona para poder edificar, e pois teñen unha parte de repercusión dos sistemas xerais de todo o ámbito urbano. Por tanto, esta é a repercusión que lle corresponde, como vedes aí, a adscripción de cargas de aportación a sistemas xerais do propio plan xeral. Despois, eso terían que aproveitar a Xunta de Compensación, os promotores do desarrollo urbanístico, que ben sexa por un sistema de cooperación, pois habría que facerse co 51% da propiedade, desarrollalo, e o Xunta de Compensación debe aportar dentro das cargas que tería a hora de desarrollar ese ámbito, tería que aportar esas cargas ao Concello para o desarrollo desas infraestructuras que están vinculadas a ese desarrollo. E, pois, aí os criterios de ordenación e algunhas observacións concretas en función de ámbitos máis concretos dese tal. Por exemplo, aquí podedes ver en criterios de ordenación obter a solo dedicado ao Sistema Xeral de Aparcamento Público que se precisa para dar servicio ao Sistema Xeral do Mercado Municipal existente. Bueno, pois aí vai esa condición de que aí se ten que crear ese espacio de 3.000 metros cuadrados a maiores que ten que cedelos o desarrollo para facer a aportación ao Sistema Xeral. Así en todos os ámbitos, o vamos a ter nos solos urbanos non consolidados, o vamos a ter nos solos urbanizables delimitados, e nos urbanizables non delimitados non hai desarrollos porque eso se desarrollarían a posteriori unha vez se acabase a edificabilidade nos solos urbanos non consolidados e nos solos urbanizables delimitados. Pero todas esas fichas xa levan especificamente como van a ser as súas condicións de desarrollo e a partir de aí se desarrollarían os plans parciais cumplindo estas normas básicas que establece o plan xeral. E non sei se nos queda algunha zona máis. Despois podemos ver tamén un aspecto importante, se seguimos para atrás na ordenación, nos planos ao anterior, porque estos son iguales os urbanizables, se seguimos antes, na clasificación do solo, nese punto, arriba, na clasificación do solo, podemos ver aí o mapa interactivo en escala 1:5000. O sea, aquí teremos, estes son os planos que nos dan, para que nos fagamos unha idea, a imaxen global do Concello da Estrada. Aquí é onde vamos a ver as distintas clasificacións de solo, nas tipoloxías vamos a poder ver o solo rústico de protección agropecuaria, o solo rústico de protección forestal, os solos rústicos de protección de cauces de augas e de calquer outro tipo de condicionante que se lle marca aí, onde se van a poder ver tamén os núcleos rurais. Isto nos vai dar unha foto moito máis amplia, con un zoom moito máis amplio e de unha forma máis elevada. Pois aquí ao mellor estamos vendo, se vamos ampliando, pois ao mellor 2 ou 3 parroquias en cada unha delas, e aquí vemos todo, aquí o verde que é solo rústico de protección forestal, o amarillo, claro, é solo rústico de protección agropecuaria, o gris é solo de protección de infraestructuras, o azul é solo de protección de augas, do cauce fluvial. Isto ten que ser a zona norte da Estrada e posiblemente ou seguramente sexa o cauce do Ulla. E vemos tamén o amarillo, que serán os núcleos rurais, a zona de núcleo, onde se prioriza ou onde prioritariamente é zona reservada á construción de edificacións. Entón, aí vemos as distintas tipoloxías de clasificación con un zoom máis elevado e onde vamos dos planos en escala 5000, que son estos, os planos de escala 2000, que xa son planos con un zoom máis baixo, e depois están os planos dos núcleos que xa solo reflexan cada un dos núcleos. Entón, aí temos 3 tipos de escala onde podemos ir buscando en función da información que queira cada un. Aí se ve o tramo do AVE, por exemplo, ese tramo que está en gris debe de ser na zona de San Miguel de Castro e ese debe ser o tramo da autopista Santiago-Lalín. Esa é a información básica. Despois aparecen a normativa, como non pode ser de outra forma, que hoxe sale publicada no Boletín Oficial da Provincia, normativa e ordenanzas, que será polas que se rixan todas as licencias e as solicitudes que se plantexen en torno ao plan xeral, e aparecen tamén datos a maiores que poden ser de interés para alguna persona, como poden ser
a tramitación, o expediente administrativo, digamos, pois os informes sectoriais, como pode ser tamén a memoria, na memoria e outros, o estudio de zonificación acústica, que tamén se fixe ahora por recomendación da Xunta de Galicia, normativa urbanística, o boletín da provincia onde foi publicado hoxe, o Plan Xeral, as ordenanzas, onde aparece tamén a avaliación ambiental estratégica, bueno, documentos xa máis do expediente administrativo que posiblemente poidan ser de interés, pero creo que o máis visual e o máis importante, e creo que está bastante accesible, a información que se aporta a través desta páxina, onde calquer cidadán vai a poder ter a súa disposición toda a información relativa ao Plan Xeral para divulgalo e para ser accesible e para poder consultalo. Por eso, bueno, pois eu por a miña parte ou por a nosa parte nada máis, darvos as gracias aos medios por todo o apoio e toda a presencia que tuvestes durante todo este proceso, decir que vamos a empezar unha campaña informativa tamén, para poder poñer en valor o que supón un plan xeral e poder dar as expectativas que realmente este plan abre a toda a cidadanía. Esta campaña se vai chamar a Estada da Xa ten plan, como podedes ver, e a partir de estos días iniciaremos e daremos cobertura a toda esta información e, desde logo, esperemos que, como todos desexamos desde fai tanto tempo, ao final isto sexa a ferramenta que todos esperábamos e que sexa o punto de partida para un futuro mellor.